Ti que traballo tiñas cando eras xoven? Xa ven, bueno, eu empecé a traballar moi noviña, e entonces traballei moitas cousas, sempre arredor do mar. Había igualdade entre homes e mulleres ou facías ti... Nunca houbo igualdade daquela entre homes e mulleres, o home estaba moito por encima da muller. O home era o que mandaba, as mulleres sempre na casa, a facer os labores, e cousas que os homes que agora axudan, daquela non axudaban a nada, non sabían nin facer unha cama, nin coller a escoba, nada. Ti deses traballos nos que traballaches, facías o mesmo labor que os homes ou tiñades cada un... Bueno, a ver, na fábrica de conservas, pois as mulleres estábamos a empacar e máis moitos traballos pesados tamén. Os homes estaban máis ben a darlle os baños ás latas, a coser o peixe e así, pero cobraban máis, claro. O teu home traballaba no taller de carpintería e ti tamén traballabas. Na. Entón, quen facía as cousas da casa? Facías eu traballaba fora e máis dentro, e máis coidaba os fillos, e máis levábaos ao médico, porque ele ainda nunca os levou. E el viña, el traballaban por el, pero é certo que viña ao mellor tarde ás noites, non arriaba ás 8 horas, pero chegaba a casa a mediodía, eu viña a correr para facer a comida, se nada deixaba feita ou empezada, e el collía un bocadillo de xamón e sentábase a comelo. E eu veña a estender roupa, a vir a correr, a mexer as patatas eran fritas, e todo porque aí por el podíanse queimar que el non lle botaba a man. E despois eu xa comía de pé, porque lle preparaba a merenda para os 3 rapaces, para a escoliña, para levaren, todo. Eu facía todo e el nada. El nada máis que se dedicaba ao seu. E ti, se ti lle preguntaches ou se che preguntaras, ti crees que te tería axudado se lle tiveras pedido axuda? Non, porque mira, a min dábanme, porque eu traballaba bastante, e dábanme horas extras, se as quería. E el dixíame que non as quedara porque ele aos rapaces non lle iba a tocar. Entón, eso iba moito na educación tamén, de tempo atrás... Claro, xa os pais non lle inculcaban eso de que tiñan que axudar na casa. Xa os pais ao contrario. Non pode facer... E de feito, eu tamén teño un home e 2 mulleres, e o meu home dixíame que a el que non lle deixara facer as cousas da casa. A el non mandes. E elas protestaban, por que non fai a súa cama? Que lle temos que facer nós, non? Pero dixía seu pai, veña, facédella, que el non é ningunha muller. O sea que eso ainda non vende tan longe. As mulleres estábamos, as rapazas, máis limitadas. Tiñamos que facer as cousas da limpieza e a roupa, había que preparar a roupa dos homes, dos irmáns, e iremos a por agua á fonte, e a maioría das cousas que había que facer na casa éramos as mulleres. Eu que era a seguinte, o meu irmán era maior que a min, era completamente distinto. Despois tiña unha irmán máis pequena tamén, que tamén xa foi distinto. Eu vivín outra etapa distinta da deles. Porque meu irmán tamén saleu aos 12 anos da escola, e xa foi de albañil. Xa lle había que ter preparada a roupa para o día seguinte, tiña que levar tamén comida, e bueno, miña irmán era máis nova que a min, e tamén tiña que coidar dela, aunque vivíamos nunha aldea, non había o problema dos coches, pero tampouco había nada con que divertirse. A ver, no meu caso, sí que é verdade que, grazas a Deus, non é a mesma época, entonces non tiven que pasar por exactamente o mesmo polo que pasastes ti, pero sí que non ten diferenzas. A ver, miña avoa, por exemplo, dende sempre viviu con nós, ela sí que viviu nesa época, entonces aínda a día de hoxe, e cando eu era pequena sobre todo, seguía tendo pensamentos e sigue tendo pensamentos dese tipo. Por exemplo, eu criaime cun irmán maior. Sí que é verdade que a hora de crecer notín que, por exemplo, meus pais sempre intentaron que a hora da limpeza na casa e así fora equitativo cando éramos máis pequenos,
pero eu sí que notaba, e meus pais en certos momentos tamén notaban que miña avoa, aínda que fora desintencionalmente, por así decires, dáballe algúns privilexios a meu irmán antes que a min. Por exemplo, el axudaba en algunhas cousas para que acabara antes, ou decíame a mí que as fixera, pero porque o seu pensamento era que eu, ao ser muller, tiña máis responsabilidade nas cousas da casa que el, e el o que tiña que facer era estudar para traballar e tal, e bueno. Sí, sí, pasaba, solía pasar eso. Eu igual, bueno, con outra diferencia, que había menos cousas, pero sí, o home era home, xa en cousas que non lle deixaban facelas. Non, que dicían, no, eso só facerá a túa irmán. Ti, outra cousa que fora máis ben de homes, e había cousas de homes e de mulleres, agora iso acabouse polo... Gracias a Dios, claro. Sí, non facía a cama, nin tendían roupa, nin a recollían, nin nada deso, claro. E se xogabas a algunha cousa que era de homes, xa dicían, xa che chamaban macharolo. Estás de macharolo, aí. Os nenos non podían estar na mesma clase que as nenas. De feito, a min gustábame moito xogar cos nenos, os xogos dos nenos encantábame, pero se o facíamos, chamábannos macholos. Vaya, es un poco, a mí me parecería un poco raro tener que pasar por algo así, porque es como, no me puedo juntar con la gente si al final son dos personas, ¿sabes? Que sí, pero era así. Ya. Era así a maneira de... Pero, ¿crees que era por religión o por simplemente...? Hombre, la religión estaría, pero era porque non podíamos estar os nenos cas nenas. Non nos dejaban? era prohibido. Pero, O sea, no cole. ya. Claro. Seguro que non che entra na cabeza porque é ilógico, total, Ya, es que a no estas entiendo alturas. qué motivo podría haber para eso, pero supongo que por costumbre también. Sí, por costumbre, o sea, sí. Era como o tema de que os homes non podían facer as tareas das mulleres. Exactamente igual. Pero é que nós non podíamos, porque de feito, xogadoras de fútbol, houve despois. Eu teño unha sobrina que sí, que xogou ao fútbol, incluso estuvo na Federación Española, estuvo xogando nun equipo en Santiago, no Compostela, pero que nós, o sea, nadie, que eu conozca a nadie, o sea, ainda que xogaras con eles ao fútbol, non era... Ya. Por el tema Era un tabú, non se podía xogar. Sí. Nadie saleu futbolista nin nada, porque non... Estaba mal visto. Claro. Que lo que me parece mal es eso, que nos dejaran por cualquier motivo. Sí, sí. Porque es que ahora es por elección, entonces puedes hacer lo que quieras, entonces no te sientes ahí como esa opresión, ¿sabes? Porque yo me sentiría, si no me dejan hacer lo que quisiera por el hecho de ser mujer, me sentiría bastante mal, la verdad. Sí, sí, pero claro, nos facíamolo a escondidas, o sea, íbamos para a playa, como non era verano, non había xente, entonces sí, xogábamos, pero claro, donde non nos viran. Ya. Porque era unha tontería, pero era así. Ya. Bueno, también lo que veía yo... Gracias a Dios os tempos cambiaron. Sí, moito. menos mal. Pero sí que, aún así, a los niños que juegan a juegos de niñas, en plan la cuerda y tal, sí que se les critica más que a las niñas que ahora juegan fútbol o lo que sea. Sí. Que tamén me parece mal e debería Tamén cambiar. é verdad, sí. De feito, un neno con unha silla unha silla de paseo destas de bebés, e así, non se podía tampouco. Ya. Porque, de feito, eu teño compañeiras de decir, ai, mira, ese neno gustanlle xogar ás muñecas, é porque non pode xogar o neno ás muñecas. Ya, en plan, non debería haber ningún problema. Para nada, para nada. Ti andas no colegio, non? Sí. E antes de ir para o colegio, que tratas de facer? Ou que tratas de mandarche facer túa nai? A ver, mi madre prefería que yo hiciera pues la cama, bueno, arreglar la habitación por lo menos, sí que despierto a mi hermano y el desayuno y tal. Pero bueno, normalmente despierto a mi hermano, intentamos desayunar si nos da tiempo y ya pues lo acompaño al colegio.
Xa non facían máis que iso, non? No, por la mañana antes de irme al instituto, no. E a la vuelta? A la vuelta, la que hacía la comida es mi madre, porque mi padrastro trabaja y venía después para comer. Y la comida la hacía mi madre y nada, después tenemos turnos de quién lava los platos de la comida. O sea, mi hermano y yo. Un día mi hermano y un día yo. Pois mira, cando eu era como a ti, máis ou menos tiña que... A habitación xa non había moito que amañar. A cama. E recoller. Xa non había lavadoras. Había que ir ao río, despois de vir da escola. Pero os homes naquele tempo hasta non levaban o plato ao vertedeiro. E agora ainda hai algún destes Sí, aí sí. destes que se plantan e di recolles e queres. E se non queres non recollas, pero eu tampouco. Pero se son eu, comen el sin lavar 3 días. Claro, si uno, es que es eso, el mejor ejemplo es lo de hacer la comida y quién friega. Si uno hace la comida, el otro friega. Y eso en todos los ámbitos. Pero aquí agora xa parece que vai templando un pouco, pero el desayuna, marcha a xogar a partida. Chega, vai de comer, bota a siesta e despois largas outra vez a botar a partida. Non? Pero, bueno, pois levantámonos os dous á mañán, ti faz unha cousa e eu fago outra, almorzamos e botar a partida os dous. Claro. Vimos, facemos de comer. Ti dormes, bueno, un día lavo a luz, outro día lavo a ti. Despois imos botar a partida outra vez. Pero se sempre nos encamiñamos solos. Claro, ¿Veis? si siempre tienes que tú hacer las cosas Eso. y mientras él disfruta de sus partidas, Sí, é que, no va así. no, é que como empeza a correr a agua así, despois ten que correr sempre. Porque cando a queres cortar, Claro, ya no puedes. non podes. Porque estás dentro totalmente. Estás metida no pulso e non te sabes dele. Ya. Así que ti empezate a cortar antes. Non te deixes ir. Porque senón, ves que... No, yo no tengo pensado jamás. Non se di, non se desagua no beberé, porque... Bueno, sí, también es verdad. El 8M es una data importante, creo que para todos, y no sé, me gustaría saber desde cuándo es conmemorada para todos. Pero Sí. fai pouco que se celebra iso da muller traballadora, el 8 de marzo, porque eu traballei os 365 días do ano. E o traballo da muller nunca foi reconocido, porque a muller era a que paría, a que criaba os fillos, a que traballaba na casa, facía todas as tareas do fogar. Entonces eu agora vexo ben que se reconozca ese día como homenaxe ao noso traballo que fixemos de toda unha vida. Eso que dices me parece muy interesante, ya que ahora en verdad es algo lo cual se celebra mucho y el trabajo del hogar, o como dices tú, el trabajo de cuidar a los niños o algo así, no es solamente ahora de la mujer, sino del hombre también. Vexo que está moi ben esa igualdad, porque si yo como, tú comes. Entonces tienes que ayudar a lavar los platos, e igualdad en el hogar, porque lo que te acabo de decir, la mujer lo hacía todo e non foi reconocida. Mi madre siempre prioriza de que yo estudie y estudie y estudie, porque a mi abuela le costó muchísimo. De hecho, mi abuela es analfabeta y siempre como que quería que mi madre estudiara y estudiara y estudiara. Pero, o sea, es algo lo cual ahorita me parece muy surreal, porque un niño deje la escuela tan temprano simplemente por el hecho de, sabes, nacer mujer es muy... Había que traballar. Eu era a maior, e xa tiña que ir a conserva con 12 anos para alimentar a meus hermanos pequenos. Entonces, ¿usted cree que la sociedad podría avanzar muchísimo más? Dejar las etiquetas, porque hemos avanzado mucho. Sí. Todavía nos falta muchísimo, eso sí, muchísimo. Falta moito todavía. Pero en plan de avanzar aún más como para... Pienso que se empeñan, sí. Se empeñan, sí. En que seamos todos iguales. A muller vai a aluna. A muller é médico. A muller é abogada. A muller fai de todo, como home.
Vale. Non terá tanta fuerza física, pero con la cabeza pienso que sabe como un hombre tranquilamente.